O Quijote ten case 400.000 palabras. Unha lectura de alo menos varios días para calquera persoa que un programa informático de última xeración pode facer en 5 minutos. Impresionante, non si? Pois un equipo de investigadores galegos foi capaz de reducir este tempo a tan só 50 segundos. A chegada de Internet e das novas redes de comunicación facilitan o acceso a unha cantidade case ilimitada de coñecemento. Pero sacar o máximo proveito a toda esta información é un problema moi complexo que implica enormes recursos de cálculo. O Centro de Investigación TIC da Universidade da Coruña conseguiu desenvolver ferramentas que aceleran enormemente a análise da linguaxe natural. É dicir, que as máquinas identifiquen moito máis rápido que papel xoga cada palabra dentro dunha oración. Os esforzos neste campo centráronse case sempre en conseguir máis precisión, porque esta era moi pobre ata hai uns anos. O novidoso do proxecto FastParse é que poñemos o foco na velocidade sen perder eficacia. Mentres que o mellor sistema de análise tardaría case un mes en ler toda a Wikipedia inglesa, o algoritmo do CITIC podería facelo en tan só 5 días. Avances como estes abaratan e poñen ao servizo de pemes e institucións ferramentas tradicionalmente reservadas aos xigantes tecnolóxicos con grandes recursos. Esta democratización tamén supón unha oportunidade de futuro para idiomas como o galego, que non son prioritarios para estas multinacionais e case non teñen presenza en asistentes virtuais ou motores de busca intelixentes. A día de hoxe xa conseguimos os analizadores sintácticos máis rápidos para varios idiomas. Agora queremos traballar con novos modelos que aprenden dos mecanismos da mente humana respecto da linguaxe natural. Todos estes modelos integraránse en ferramentas de software accesibles que faciliten a colaboración tanto con empresas como coa comunidade científica. Con este proxecto, o investigador Carlos Gómez Rodríguez recibiu o apoio do prestixioso programa Starting Grants do Consello Europeo de Investigación en 2016.